amigas e amigos de Ponte Caldelas do río Verdugo. Ben sabedes quen son eu, non si? O señor Apalpador, o persoaxe máxico do Nadal galego que baixaba das montañas da Serra do Caurel pa deixar castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame. Porque neste país houve moita fame, nunca os quezades. É moi importante que os saibades. E sabedes o que? Nos Ancares a Palpabarrigas chamábase. En Ourense, na montaña, chamaban o Pandigueiro. Hoxe estou aquí pa felicitarvos o Nadal, mas tamén pa pedirvos un favor. Que agasalledes verbas. Como? Como podemos agasallar verbas? Verbas vivas, verbas da nosa lingua. Por exemplo, fervenza, cachoeira, ano, as nubes mesmas podemos agasallar, os nevoeiros, a néboa, ou este carballo, freixo, teixo, vidueira, ciñeira, érbedo. E como podemos agasallar todas estas verbas? Cuidándoas, non tirando lixo no monte, plantando árbores, cuidando dos bosques e dos mares. E eu queria vos agasallar saúde. Así que cada un que poña a man na súa barriga e decide comigo. A palpa barriga son. A palpo a barriga camiña a man. E traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita, ameixas, avelá, mazá, laranxa, moitos caldiños, moito leitiño de produción ecolóxica das gandeiras galegas, o mel non caduca, moita, pero moita saúde a través da natureza. E nós tamén alimentámonos de contos, pero vou vos contar un conto deste carballo. Aquí fixademos que ten ruriño ten este carballo. Escoitado, en principio éramos nós, as árbores. Despois chegaron os humanos. No principio convivimos. Nós éramos sombra e vos poesía, como Rosalía. Humanos e árbores abrazábamonos. Mas sabedes que aconteceu? Que os humanos esqueceron. Ben, algúns humanos esqueceron. E talaronos, e queimáronos, e ensuciaron os nosos ríos. E mataron os ríos e os regatos, os envenenaron. Ata que unha neniña de Ponte Caldelas quedou dormidinha debaixo deste carballo que estaba o carón do río. E sabedes que aconteceu? Que a neniña cando espertou era unha árbore. E todo o mundo cando pasaba polo río Verdugo ollaba para aquela nena plantada e decidía plantarse. Por favor, pedolo de corazón, despois vouvos agachallar meu corazón. Este ano plantádevos. Plantádevos en contra das guerras, en contra dos incendios, en contra da contaminación. Plantádevos como Greta Thunberg en contra do cambio climático. Plantádevos en contra da violencia de xénero. Porque nese tempo que vos plantedes, nacerá esperanza. E eu despídeme de vos, tocando o meu corazón agasallo do Apalpador. Un peitoque de madeira de teixo, taxus bacata. Teixo chamase o fillo do Apalpador. Aí vai pa vos. Unha muñeirinha que máis andamos aí. Neniñas e neniños de Ponte Caldelas. No Caurel non temos uvas para despedir o ano. Entón despedímonos sempre abrazado a unha árbore. Eu fago para lembrar a importancia das nosas árbores. Fixaivos, agardo non caer ao río, se non me de rescatar. Vamos a subirnos encima desta árbore, abrazar esta, está ben, ben, ben. Oh, a boriña, boriña, carballo, e que fermoso estás hoxe. Río Verdugo, bo Nadal, feliz año novo do Apalpador. Marcho, marcho que teño que marchar para Soutomaior. Vamos ao amiguillo.